Moi bo día a todos e a todas. Gracias, como cada venres, por acompañarnos nesta rolda de prensa na que xa paso a informar dos asuntos máis importantes que acabamos de aprobar na Xunta de Goberno. E precisamente hoxe demos luz verde a 3 convenios de colaboración importantes. Un co Concello de Viveiro, outro co Concello de Ribeira de Piquín e outro coa Asociación Atila do Concello de Muras, por un importe conxunto de case 380.000 euros. Ademais, tamén adxudicamos obras por algo máis de 820.000 euros para mellorar 4 estradas provinciais o seu paso polos concellos de Chantada, Carballedo, A Pontenova, Trabada e Ubicedo. En primeiro lugar, en o que ten que ver cos convenios, que lles dicía ao comenzo da intervención, aprobamos un acordo de case 82.000 euros co Concello de Viveiro para apoiar un ano máis o Belén a tamaño real, coñecido como Viveiro ante o Berce. Tal e como anunciou o mandatario provincial, o noso presidente José Tomé, fai unhas semanas, e gracias a xestos realizadas pola asesora de presidencia María Loureiro, a Deputación de Lugo mantén e consolida esta colaboración con esta infraestructura, co Belén xigante de Viveiro, que supón un importante motor económico para este concello mariñán, pero tamén para toda a súa contorna. En ese sentido, quero deixar claro que o noso compromiso con Viveiro sigue intacto, a pesar das declaracións realizadas pola propia alcaldesa. A realidade é que este proxecto segue adiante e o noso obxectivo é continuar apoiando, lonxo de calquera controversia política que se queira sementar. Como xa saben todos vostedes, este Belén está formado por un centenar de imaxes a tamaño real e destaca pola gran magnitude e singularidade. Está instalado no casco histórico do Concello, na contorna da Igrexa de Santa María, e recibe cada ano que se pon en marcha máis de 25.000 visitantes, o que o converte nun dos principais atractivos turísticos do Nadal en toda Galicia. Polo tanto, é importante para Viveiro, é importante para a nosa provincia e a Deputación de Lugo vai a continuar colaborando como fixo ata agora e mantendo ese compromiso firme con Viveiro. Seguindo cos convenios, aos que tamén demos luz verde nesta reunión, aprobamos un acordo co Concello da Ribeira de Piquín por un importe conxunto de case 267.000 euros, dos cales a Deputación achega 250.000 e o Concello prácticamente 17.000. Grazas a este investimento importante, acometeránse melloras no edificio da Casa Consistorial e tamén na Escola Vella, a infraestructura que o Concello está condicionando para ofrecer máis e mellores servizos aos seus veciños e veciñas. Debido ás inclemencias meteorolóxicas, ambas construcións están deterioradas, ademais de que tamén é necesario adaptalas a persoas con mobilidade reducida, o que favorecerá a accesibilidade de todos os veciños e veciñas. Desta cantidade total que lles dicía, 180.000 euros irán destinados á rehabilitación da Casa Consistorial, co fin de mellorar a eficiencia enerxética do edificio, modificar a distribución das plantas para adaptalas ás necesidades do persoal municipal, construir un ascensor e un aseo adaptado ás persoas con dificultades de mobilidade e renovar ademais a instalación de climatización, entre outros traballos que se van a realizar. Os case 65.000 euros que quedan do acordo van destinados a continuar rehabilitando o edificio da Escola Vella, un proxecto impulsado polo Concello da Ribeira de Piquín co fin de ampliar o uso social e veciñal deste inmoble. O Concello xa levou a cabo diferentes melloras no exterior do edificio cunha actuación para que a Deputación xa tiña chegado 83.000 euros. Agora, con este novo investimento, vanse a cometer traballos no interior, entre os que se inclúen a mellora da accesibilidade, a instalación de sistemas de iluminación, electricidade e fontanería, así como a dotación dun novo mobiliario e outros elementos necesarios para a súa posta en funcionamento. Estas actuacións van a conseguir armonizar o entorno, mellorarán a calidade de vida dos veciños e veciñas do municipio e tamén fortalecerán a actividade social, cultural e administrativa, garantindo que os espazos sexan accesibles, seguros e adaptados ás necesidades do conxunto da veciñanza.
E xa por último, en materia de convenios, aprobamos un acordo de case 30.000 euros coa Asociación Atila do Concello de Muras, neste caso para colaborar coa conmemoración do 25 aniversario desta entidade. Neste evento inclúese unha ruta a cabalo na zona do Xistral, unha homenaxe aos socios e directivos da entidade, un xantar, actuacións musicais e un campamento hípico de Nadal para nenos, entre outras propostas. Para nós, colaborar co tecido asociativo é fundamental para o desenvolvemento social e cultural da nosa provincia e a través de investimentos como este fomentamos a socialización entre veciños e veciñas á vez que dinamizamos e consolidamos a vida no rural. E rematando xa cos convenios e cambiando de asunto, no que ten que ver coa mobilidade da provincia, contolles que hoxe adxudicamos por un importe conxunto de algo máis de 820.000 euros a condicionar 4 vías que vertebran os concellos de Chantada, Carballedo, a Pontenova, Trabada e o Vicedo. Entre Chantada e Carballedo adxudicamos por case 315.000 euros a empresa Construcciones e Obras Tabada e Ramos SLU os traballos de mellora do firme da LUP 1801, que é a estrada que comunica Chantada e os Peares por Nogueira. Concretamente, con cargo a este investimento, a Deputación acondicionará un treito de 23 km da estrada dende o punto kilométrico 6 ata o punto kilométrico 29 e os traballos contarán cun prazo de execución de 3 meses e consistirán na reapertura de cunetas e no acondicionamento do firme. Entre a Pontenova e Trabada, adxudicamos por un importe de algo máis de 187.000 euros á empresa Cholo SL o arranxo dun tramo de 4 km da LUP 6102, que é a vía que conecta Pontepedrido e Trabada pola parroquia de Vilaformán. As obras que se van a levar a cabo nos primeiros 4 km van a consistir na reapertura de cunetas, na repavimentación do firme e no pintado da vía mediante marcas reflexivas brancas. En este caso, igual que no anterior, o prazo de execución tamén son 3 meses desde que comecen as obras. E xa por último, no Concello do Vicedo, adxudicamos por preto de 330.000 euros a Carferlo SL o acondicionamento de 2 tramos de 2 estradas provinciais. A primeira delas, a LUP 6401, que é a que vai de Suegos a Folcoeira, no límite provincial, e a segunda, que é a LUP 6402, que é a estrada que conecta o Vicedo con Cristo de Portapena. Ademais, con esta actuación vamos a mellorar tamén un ramal de algo máis de 1,5 km que conecta ambas estradas á altura de Negradas. As obras consistirán na reapertura de cunetas, pavimentación con aglomerado en quente e sinalización, e o prazo de execución serán 3 meses dende que comecen os traballos. E xa para rematar, anúnciolles que na reunión desta mañá, na Xunta de Goberno que vimos de celebrar, aprobamos a convocatoria e as bases de 4 prazas de porteiro, unha delas reservada a persoas con discapacidade e outras 5 prazas de auxiliar mediante o sistema de concurso-oposición. Ademais, tamén acordamos a elaboración de varias listaxes de carácter temporal, como son as de ATS-DUE, para a prestación de servizos nos centros de atención a maiores da Deputación de Lugo, nas residencias da rede de residencias da Deputación, de traballadores sociais, co obxectivo de reforzar servizos de carácter asistencial e social, e outra de profesor de inglés para o Servizo de Audiovisuais da institución provincial, que neste caso corresponde a un posto de traballo a media xornada. A aprobación destas novas prazas e listaxes responde ás necesidades de reforzar os servizos públicos e de poder garantir unha administración máis próxima e eficaz. Así, asegurámonos de que os servizos provinciais conten cos medios humanos necesarios para seguir prestando unha atención digna e de máxima calidade ao conxunto da provincia de Lugo, especialmente naquelo que ten que ver co ámbito social, asistencial e educativo. Perdón. Pola miña parte, nada máis. Se non hai preguntas.